O redor duns 1.500 deportistas chegados dende diferentes clubs de todo o ámbito nacional tomarán parte mañanos os dous campeonatos de España de Duatlón que se celebrarán en Boiro, tanto o de clubs como o de relevos. As dúas probas foron aprazadas a fin de semana do 10 e do 11 de marzo, a consecuencia da chegada da borrasca Félix. Está previsto que as competicións dean comezo o sábado a unha da tarde, coa segunda división, disputándose a primeira a partir das 4 da tarde. O domingo celebrarase o campeonato de terceira división a unha única xornada, do que sairán os clubs que ascenden este ano a segunda. A partir da unha da tarde disputarase a proba de relevos mistos, unha nova categoría neste campeonato nacional que se estrea en Boiro.